SoildiverAgro é un proxecto financiado pola Comisión Europea dentro do programa H2020. É un proxecto no que participamos 22 socios de toda Europa. É un proxecto coordinado pola Universidade de Vigo. E como resume, así en poucas palabras, é un proxecto que vai sobre como utilizar a biodiversidade do solo para mellorar as producións agrarias en Europa, a vez que se reducen insumos externos e se melloran os rendementos das explotacións agrarias.